estás. Querer ese A ver, estadesme dando moitísima envexa, Estaba eu aí na furgoneta desexando tocar a Braulio e a Tren. Fixo amigos. É que son o mellor. Mais amigos del que Os a meu. animais son o mellor, así que sitios que acepten animais pois son moi benvidos. Estamos botando hoxe moito de menos a Petra, Xa, pero que non lle gusta a choiva, ves? Claro. Máis de secano ela, pero bueno, Santiago gustalle moito. Pa próxima Acordámonos dela, témola aquí presente tamén. Que tal o aperitivo na Flor, entón? De maravilla. Moi ben, saímos super relaxados e con moita fame, así que... Con moita fame. Importante para esta terceira experiencia, que, por certo, na Flor, 14 minutos 33 segundos. Xustiño, que ben. Está todo perfecto. E agora, si comedes tamén en 15 minutos, vai redondo, pero Igual non que sei. máis que en 15, igual en 16. Porque vamos ao 16, na Rúa de San Pedro. Podes ser un poquinho crítico nesta experiencia, si queres, No, pero todos sabemos comer, entonces eu como un demais. Entonces teño fame e cómese moi ben. Conocías xa o 16? Cada vez que quería ir estaba cheo. A ver, entendo que ides comer porque ti fixeches unha reserva. A ver, eu sempre falo con Suso ou con Abelino, pero se non tiven tempo de chamar, sempre me fan un oco. Así. Vamos, que ves co indicado, Sí. Teño que ir con Ti nunca chegaches aquí e dixeches, no, é que son amigo de Tamar, No, melloras... na vida, entonces ahora terei a oportunidade de conocer a Suso. Pois nada, todo éxitos, Tamar, que vos aproveite e damos o tempo. Vamos para. Vamos. Diante, por favor. Por favor, Eusen. A ver, quero ver a túa reacción. Que tal? Que tal? Que tal, Manuel, encantado. Teñemos aquí la mesiña esquiniña a vosa. ¿Nos podemos hacer una foto? Sí, claro. Pois xa tiña ganas de vir. Estes debuxos son dun bo amigo meu, Ricardo Barreiro, actor, Pois. que viviu aquí de Noia. Estes son debuxos del. É que aquí faloume Antón Lamazares que ven tamén moito. E de Valver algunha peza del por aquí. Seguro. Igual sí. Bueno, ti tamén pintas. Eu pinto, pero non Debuxas e pintas. a este nivel. Bueno, ti tenes algún cuadro meu. Sí, eu teño varios. Comimos no 16, eu xa tiña ganas de ir, porque o meu amigo Antón Lamazares, que vai moito por ali, e sempre que chamaba, estaba cheo. Eu teño a sorte de que, bueno, Suso, Abelino, o equipo do 16 sempre me fan un oco. Suso, o dono, faloume de que isto eran cabalerizas, por iso esa subida e tal. El estaba nun sitio que sempre quiso ir. Que tal? Benvidos. Deixo tal, por aí a querido? cartiña para botar un vistaciño. Moitas gracias. E, bueno, xa coñeces a carta, Tamar, xa ti sabes máis ou menos. Bastante. Ademais, el é chef, así Xa sei, que hai que sí. impresionalo. Xa Impresionalo nada, comer como o que se come aquí. Bueno, isto é tradicional comida o máis similar posible á da casa. Eso é o mellor que hai. A min a cociña popular galega tradicional, que creo que hai que manifestala máis que nunca, encántame. Un caldiño vou no tomar, que Vale, co día un que hai... caldiño. Pedimos unha de... ou é moito cocidismo? Unha de... De lacón? Sí, de lacón con grelos. Veña, Veña. nala. É unha de polvo a grella, por o qué? Ou Veña. ti polvo estás... No, veña, ti pedi o que queiras. Pois eu creo que con esa sí. Bueno, salud. Salud, amigo. Con que sigamos brindando. Apoio. Para sacar cartos, iba con unha prima de meu pai, que é pulpeira, Aurora, íbamos ás feiras, a Friola, a Lugo, e aí é onde me enamorei da cociña. Veña. Despois fixen a carreira... Porque na tua estudei familia cociña. había xente que cociñaba. Miña abuela e meu abuelo eran taberneiros. Hoxe é moi fácil darlle o gas, pero daquela caleña iban facer as romerías polos asados que os facían ali, pulpo, carno caldeiro... Carme caldeiro. E mira, eu acórdome as filloas que facía a miña abuela, mira que pasaba tardes con ela. Pedra, na No, cociña facía da cociña de ferro. Cociña de ferro, eso. E solo pasei tardes e tardes con ela e nunca na vida conseguí facelas igual que Igual. ela. A min pásame con queixo, por exemplo. Miña avoa que facía a de Figueiroa, da Lado da Arzúa, que ademais meus avós por parte de pai ian moito a feira de Arzúa e tal, co ganado, coas vacas que tiñan e tal.
E o queixo, eu sempre lembro a miña avoa coas mans aí no... facendo co leite e tal. E o sabor ese que tiña un pouco de salado do queixo fresco que facía ela, nunca probei, nunca máis. Recuerdos de sabores de la infancia. Pásame incluso coas patacas, que é unha chorrada, pero a miña avoa materna, eu desayunaba sempre pataca con ovo, cocido. Patata cocida. Patata cocida con ovo pasado por auga. Así saliches de Todo bombos. sí, todo machucado e tal. E facía, erguíase ela, que eu era de madrugar, cando pasaba os veranos con ela, que sempre estaba con ela. Eu sempre despertaba co cheiro da pataca cocida. Non só é pola comida, é pola sensación de estar en casa. Bueno, pois empezamos co caldiño. Moi ben. Que maravilla. Ai, que Traemos ben. ahora mesmo a auguiña. Bo proveito. Gracias. Nada. Chiquillo en pan, queres? Isto é unha maravilla, Tamar. Comería todos os días caldo. Volver a comer da maneira que nos facían as nosas abuelas vai ser moi difícil. Claro, que eso é unha cosa que nos fa a xente que vamos ao teu local, ao teu sitio, a tua casa. Falamos moito de que o que nos seduce, aparte de ser cociña galega tal, que hai unha cousa moi auténtica. A mí o que máis me gusta del é que recoñecín dende que nos coñecimos é un aspecto moi artesanal, moi íntimo, moi de contacto coa xente. Hai que enseñar aos rapaces a que a tradición é moi importante, porque cando se deixe de facer, pérdese, e non debería perderse. Creo que son cousas que non se deben perder. Eu metí na carta un caldo galego. Caldo galego. E por que non? Increíble. Ti faz de repente o pulpo como con sal e xa está, non? Eu sempre me dixe, meu pai e demais, que como mellor estaba era a rabos con sal. Gústame un pouco, como di Antón, encruado, un pouco duriño, nada máis cocelo que queda un pouco duro, e solo con sal. Entalladas un pouco máis gordas, só un sal, e así encántame. É que, para min, como maior expresión de sabor ten o pulpo. Proba esas fresas outra vez. Hostia, pois pues, Bueno, Moi bo proveito. a ver se te gusta, porque sendo un pulpeiro como ti eres, A min gustame todo. E máis en amor e compañía. o lógico sería que te servise eu, pero se É non logo, ti un porque- especialista, pois mira, Si para servir. Vamos allá. O polvo a grella é difícil, non? Porque tes que para A que este ver, así. todo é fácil e todo é difícil. Ah, pero o rollo de que este co punto así que non este seco, non? Eso non é, non hai que cocelo antes e despois. Está moi bo, non? Sí, hai que cocelo antes e despois meterlo a parrilla. E marcalo. Non ves? É mellor para min marcalo por este lado, porque senón por este pode pelar. Ah, que pela, non? Claro. Pela. Pero está buenísimo. O polvo estaba, vamos, a grela, con unha allada e unha pataquiña, fenomenal. Unha parte do recorrido será unha siesta. Sí, unha hora tumbado. Pero, a ver, outro máis, é que todos co da siesta, de verdade. A ver, que tamén normal, despois de pedazo comida, eu tamén quedaba aquí dormindo ben a gusto. O que pasa que eu non comín, entonces, claro. A tradición do pulpo do Carballiño, según contan, a ver se a conto ben, eran que os moixes do Seira, el escorial gallego, que lle chaman, iban a Marín e intercambiaban o que les producían por pulpo. E paraban no Carballiño e vendían o pulpo, e daquela secábano, é unha maneira de conservar, de deshidratar, que se chama hoxe, e así empezou a... No Carballiño a conocerse o pulpo. Capital mundial del pulpo, Carballiño. Pois para rematar entón cola con congrelos, ca carniña, poñemos unha copiña de viño da Ribeira Sacra. Ah, que ben. Encía da Ribeira Sacra. Ah, botas así, Esto non? é salud. Vas quedar sin él. No, ti estás máis fuerte que a mí. Parto de West. Brindar. Salud. Bueno. Noelia, estás aí? Pois sí, aquí estou, que remedio. Mira, comiste? Non, aínda non comín, de feito estou babeando coa vosa comida. Non, porque íache preguntar se queres que che vemos un tupper. Diríache que sí, pero non fai falta, xa toparei algo por aí aberto, non vos esforcedes en meter esa comida nun tupper. Non fai falta. Por nós perfecto porque íbamos a acabar todo, pero era para parar a experiencia. Veña, pois tempo parado. Bueno, pois come algo,